Con este aplauso, os compañeiros de Andrea despedían a moza que dende hai varios anos formaba parte do cadro de persoal da empresa, onde era moi querida polo seu carácter afable. Ademais de traballadores e directivos da compañía, quixeron sumarse a esta homenaxe diversas autoridades locais, entre os que se atopaban varios membros da corporación e o alcalde José Ramón Romero. Durante o acto, no que se sucederon momentos de gran dor, unha representante da empresa deu lectura a un manifesto previo ao minuto de silencio, en memoria da vítima e en solidariedade coa súa familia e chegados. A gran familia Gealsa hoxe quere sumarse á dor e o duelo da familia e amigos de Andrea. A brindar este pequeno recordo a nosa compañeira e homenaxe á súa vida e á súa memoria, que estará sempre connosco. A concentración tivo lugar tamén de xeito simultáneo ante os centros e oficinas da Baiuca e no exterior da fábrica de Silsoco, convocados pola dirección da empresa, que quixo así amosar o seu respecto e cariño pola traballadora, que onte mesmo se despedira dos compañeiros tras finalizar a súa quenda, co seu habitual sorriso. Onte, a esta mesma hora, Andrea despedíase cun ata mañá e co seu eterno sonriso. Nada facía pensar que a súa corta vida ia ser truncada dunha forma tan violenta, deixando a un pequeno orfo e a toda unha familia abatida.